Sabías que o Reino de Galiza existiu? Aínda que moitas persoas non o saiban, non só existiu, sino que o fixo durante 14 séculos, desde o ano 411 até o 1833. Iso sí, un período tan longo vai albergar etapas moi diferentes. Primeira etapa, o Reino Suevo, séculos V e VI. Os suevos, que son un pobo xermánico, toman a provincia romana da Galaesia e fundan o primeiro reino independente de Europa. Vai durar máis de 150 anos, aínda que ao final vai ser tomado polos visigodos. Segunda etapa, o reino alto medieval da Galaesia, séculos VIII ou XI. Os musulmáns derrotan os visigodos, mas non controlan a Galaesia, que naquela altura ocupaba todo o noroeste da península. Os reis van gobernar desde Oviedo e León. Neste momento ten lugar a inventio da tumba do apóstolo Santiago, que parece unha estrategia para remarcar a independencia galaica fronte aos musulmáns e os francos. Terceira etapa, época de esplendor, séculos XI ou XIII. A gran Galaesia fragméntase. Nacen os reinos de Castela, de León, de Portugal, e o reino de Galiza pasa a ter unhas fronteiras que son máis ou menos as actuais. Pero isto non vai acompañado de decadencia nin moito menos. É o tempo do poderosísimo Xelmires e o seu exército marítimo galego. A construción da catedral que foi o maior templo de toda a cristiandade. O florecemento do galego como a lingua na que se escribiu a poesía en toda a península. Cuarta etapa, decadencia do reino, séculos XIV e XV. Castela impón a súa hexemonía sobre o resto de reinos peninsulares. Son tempos difíciles, fames, doenzas, injustizas, e os irmandiños van protagonizar unha das maiores revoltas de toda Europa contra os abusos dos señores feudais. Quinta etapa, disolución dentro da monarquía hispánica, séculos XVI ou XIX. O reino de Galiza continúa existindo, mais só con funcións simbólicas e administrativas, sen ningún poder político. Aplícase represión contra a lingua galega, que vai deixar de escribirse e utilizarse en espazos de prestixio. Finalmente, a principios do século XIX, co auxe do liberalismo, suprímese o reino, e Galiza divídese en 4 provincias de nova creación. O malestar contra isto dará lugar ao primeiro movemento galegista, o provincialismo, que acabaría inspirando o rexurdimento e figuras como Rosalía, Curros e Pondal. Mais iso é outra historia.